Ola, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe falaremoslles de vendimia. Para iso estivemos coa adega de Meis, Mar de Frades e tamén coas cooperativas cambadesas Condes de Albarei e Martín Codas. Tamén lles falaremos da visita de prescriptores do Canadá e do Benelux a de Rías Baixas. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. A chuvia fixo acto de presencia esta semana e trastocou os plans de vendima de moitas adegas da denominación de orixe Rías Baixas. Na súa zona do Salnés, algunhas adegas tiñan pensado empezar onte, pero tiveron que esperar a hoxe. É o caso de Mar de Frades. Un grau alcohólico de 10,8 e unha acidez de 8,5 marcan para a adega Mar de Frades o punto óptimo de maduración. E a el xa chegaron varias das parcelas dos seus viticultores, por iso hoxe arrancaron coa vendima. Ya se han realizado controles de maduración a todas las parcelas y pues en este momento se han seleccionado determinadas parcelas en que ya están en el punto óptimo para ser vendimiadas hoy. Los puntos que más nos fijamos es en el grado alcohólico y en la acidez. El grado alcohólico debe estar en torno a los 10,8 grados y la acidez en torno a 8,5. Unha das parcelas listas para vendimar é esta de Dolores Sabal, en Meis, que nos constata o que xa veñen repetindo os técnicos de campo, o san que está a uva nesta campaña. A uva vexo moi ben, ten bastantes grados, está moi sana, con bo prospecto. A enóloga de Mar de Frades apunta que nas parcelas coas que traballan a maduración foi case inmediata xa esta pasada fin de semana. Tiñan pensado comenzar a apañar as uvas onte, pero impediu unha chuvia, como sempre, unha convidada nada desexada na vendima. La previsión de la semana que viene y la siguiente, que eran las 2 semanas que nosotros pensábamos dedicarle fundamentalmente a la vendimia, pues tiene una previsión de lluvias, incluso este fin de semana tormentas, lo cual nos hace variar la previsión que teníamos. Intensificar estos días en que sale el sol y después de las lluvias debemos esperar pues un día o dos a que los racimos estén bien secos y nuestra mayor premisa es vendimiar con los racimos secos y con la uva turgente. Paula Fandiño entende que agora as chuvias só van favorecer o engorde da uva, pero xa non vai subir o grau alcohólico. Esta previsión de lluvias que tenemos para la próxima semana, de haber llegado 15 días antes, hubiesen favorecido enormemente la maduración de la uva. Ahora mismo lo único que van a provocar es la dilución de los azúcares y de los ácidos en los racimos, que a la hora de prensar el rendimiento sea mayor, pero sabemos que el grado alcohólico no va a subir en estos 10 días que esperamos de lluvias. A vendima en Mar de Frades farase de xeito graduado, esquivando ao máximo a chuvia, e podería prolongarse ata o 12 de outubro. Nosotros contamos que la vendimia durará hasta el Pilar,
también dependiendo un poco de las lluvias que se prevean para estos 15 días, pero entendemos que quizás ya después del Pilar aquella uva esté ligeramente pacificada, entonces debemos vendimiarla antes del 12 de octubre. Nesta campaña é moito o persoal que move a vendima en Mar de Frades. Só na adega para a descarga, selección e procesado da uva contan con 25 persoas. Arestora son 155 viticultores, os que máis precisarán de 80 vendimadores e os que menos unha vintena. Viticultores grandes deben tener hasta 80 vendimiadores y viticultores pequeños pues entre 10 y 30 y 40 personas deben tener para vendimiar en el día la cantidad que nosotros esperamos. Para todos eles as indicacións son as mesmas. Las indicaciones que reciben los vendimiadores es que tengan el máximo esmero a la hora de vendimiar. Los racimos deben estar secos, solo se deben cortar aquellos racimos que se ven maduros, evitar siempre los rabuscos y las hojas. También recomendamos el vendimiar con un cubo para no golpear los racimos en la caja que está en el suelo. O importante é que a uva chegue no día que se recolle a adega e en bo estado. Nuestras cajas son de en torno a los 16-18 kilos. A todos aquellos vendimiadores que pueden transportar la uva paletizada ya le damos palés de plásticos para mantener la mayor limpieza posible, y a la hora de la recepción de uva pues también golpear lo mínimo posible esas uvas para que lleguen a la mesa de selección sanas y sin haber sido mazadas ni que haya presencia de mosto. Todas aquellas parcelas que nosotros recomendamos vendimiar en el día, la uva debe ser entregada por la noche en la bodega. Nunca puede quedar ninguna caja en ninguna parcela. Tamén se recomenda aos viticultores que en vistas das previsións de chuvia revisen as parcelas que poidan ser máis susceptibles a sufrir danos por botrite. En mi opinión, es necesario revisar aquellos viñedos que puedan ser más susceptibles de ataques de botritis, porque en ese momento habría que llamar a la bodega y decir, por favor, necesito vendimiar esta uva. Siempre es preferible vendimiarla un poco más verde que no la uva botritizada. Mar de Frades espera que na adega a campaña se desenvolva de xeito máis tranquilo. Hoy empezamos la actividad en la bodega, tenemos la bodega perfectamente limpia y preparada para recibir las primeras uvas. Hemos chequeado toda la maquinaria para que no falle nada. Hemos seleccionado a todo el personal eventual que nos ayudará a descargar y a procesar toda esa uva, y esperemos que dentro de la bodega, ya que tenemos problemas en el campo con el tiempo, en la bodega no nos falle nada. As previsións de Mar de Frades son chegar ou incluso superar o 1 millón de kilos de uvas. A día de hoy, Mar de Frades cuenta con 155 viticultores y que abarcan una superficie de 95 hectáreas. Calculamos llegar en torno al 1 millón de kilos de uva si la previsión que tenemos establecida es correcta. En la actualidad, por otras bodegas que ya han empezado a vendimiar, comentan que hay más de la previsión establecida en el campo, y entonces lo que nos hace pensar que tal vez superemos el millón de kilos. A día de hoxe, a de Rías Baixas tiña xa vendimados 2 millóns de kilos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. En Martín Codas tamén iniciaron hoxe a vendima, pero para facer o pé de cuba. A principios de semana fixeron vendima para vinificacións especiais e ademais fixeron estudos de rendemento. A cooperativa cambadesa Martín Codas esperou a que a uva acadase os 12 graus e medio para arrancar a súa vendima, unha campaña que prevense alongue incluso 2 semanas máis. Puxemos os viñedos que máis grado teñan son os primeiros en salir, puxemos como mínimo vamos a vendimiar a uva que teña 12 graus e medio e darei para arriba. Este ano hai unha gran heteroxeneidade dentro do grado das viñas, debido xa arrastrando sobre todo pola primavera fría, tanto en brotación como en floración, entonces vamos a ter unha vendima longa. Empezaremos agora, pero hai viñedos aínda que van esperar como mínimo 2 semanas hasta chegar ao ótimo de madurez. De momento sanitariamente está moi ben, entonces a uva que as viñas que teñan ben a folla, pois vai vir ben que pasen estes días por encima.
O técnico de Martín Codas destaca a evolución heteroxénea que teñen nos seus viñedos na subzona do Salnés. Vemos que hai viñedos pois que xa están por encima de 12,5, sobre todo os viñedos que están máis próximos ao mar, e que están ben de folla, non? Os as viñas que están moi estresadas ou que están con exceso de vigor ainda lle falta un pouquiño. Nas partes máis interiores ou en terrenos ou en viñedos que están demasiado vigorosos ainda lle falta un pouquiño tal. Pero bueno, o escalonado, tamén a época de poda tamén pode influir, podas moi tardías ou moi tempranas retrasan que é o tema de brotación. Ese retraso no ciclo vai se arrastrando hasta este momento. Pero esperando yo que estean maduras non ten maior problema. Para estes días espéranse choivas, pero incluso poderían virlle ben a estes viñedos máis atrasados na maduración. Podería haber problemas de botrite, pero dado o estado sanitario da uva non hai risco. Se ven unha chuvia que uns días e despois levanta, pois incluso vai afectar para ben, porque vai rehidratar a planta e vai a ter recursos suficientes para facer unha boa maduración no estado final. Se se complicara o tempo, tuéramos pois moitos días de auga, sobre todo de baixa temperatura, é onde podíamos empezar a ter problemas de botritis. A botritis necesita un vector de entrada, ten que estar a uva tocada. Se este ano está bastante sana, entonces as viñas que non teñen vectores de entrada vai aguantar, ainda que choveran 4, 5, incluso unha semana non iba a haber problemas. Eso sí, despois de que levantara, habría que trazar de sacala antes de que a uva se estropeara. Pero de todas as vendimias, a de chover, a de levantar, habemos sacar a vendimia como todos os anos sin maiores problemas. En Martín Codas esperan que a calidade da uva sexa boa, sempre que se agarde o punto óptimo de maduración. En principio a calidade é moi boa porque sanitariamente está moi ben. O viñedo, pois, como é un cultivo de secana, en que tivemos un verán moi seco, está aguantando bastante ben a folla, entonces está traballando e vai haber unha boa calidade, sempre cando esperemos a que o uva estea no seu punto óptimo. Sanitariamente está moi ben, agora hai que ir discriminando, ir vendimiando as que están e as que non están, pois darlle uns días, que dándolle uns días vai a madurar perfectamente. E dese momento óptimo para vendimar van informando diariamente os seus viticultores. Por medio de mensajes a móviles, por unha plataforma de internet e por tablón de anuncios, pois vamos dicindo as normas de vendimia día a día, que van a variar, sobre todo o grado mínimo, que xa ten o socio a súa referencia, porque xa mostreamos antes, e despois hoxe en día casi todos teñen refractómetro, tamén van facendo eles a súa selección, e despois tamén coa previsión meteorolóxica. Se chove non se pode vendimar, a uva mollada non pode entrar, entonces dependendo da previsión meteorolóxica, a uva que estuvo entrando, o grado que estuvo, pois vamos facendo unha ordenación da vendimia. O normal é que teñamos vendimia en torno a 15 días, ou este ano en 3 semanas estaremos metendo uva, sempre cando o tempo máis ou menos o permita, e sanitariamente está ben. Entonces a uva pode esperar que non pasa nada. Esta cooperativa traballa unhas 400 hectáreas entre as parcelas dos seus 274 socios, viñedos propios e as de viticultores da zona aos que lle compran uva. Para todos hai un mesmo protocolo de vendima. En total, pois podemos manexar en torno a 400 hectáreas. Entonces tamén o protocolo vai sendo o mesmo, mostrear todas as parcelas e no momento que a uva está no seu ótimo de madurez, pois damos orden de vendimialo. A xestión propia vendimámoslo nós de maneira propia e tanto os colaboradores como os socios, pois polos seus medios chegan ali a adega. Na adega entregan unha tarjeta onde están precargadas todas as fincas, os datos, entonces mostreamos e por ese grado alcohólico que lle dá, por esa cantidad de azúcar que lle dá nese momento, pois emites un ticket que será o que vayamos a facturar. A selección desa uva debe facerse xa no viñedo. Os vendimadores que xa son un pouco veteranos, pois xa saben que hai que vendimar, a mellor mesa de selección é o propio viñedo, non? Entonces xa as viñas, as uvas que se corte xa teñen que estar sanas, e se hai algunha uva tocada pois xa quede en viñedo, e sobre todo non coller o que é a vendimia tardía, o que é os rabuscos que se ven perfectamente este ano, se ven dos que están maduros das uvas que están máis verdes. Se colléramos eso, pois, unha uva de calidad podría interferir estas uvas e facer un viñedo mediocre. De detectarse algunha anomalía, en adega quedaría desbotada toda a partida. Sempre volteamos todas as caixas, entonces comprobamos que en todas as caixas vai únicamente a variedade albariño, que é perfectamente sanitario, o estado sanitario é bon, e se polo que fora se detectara algunha anomalía, pois se retiraría toda
toda a partida, non? Entón, os nosos viticultores, pois, xa nestes últimos 25 anos, pois, pouco a pouco fomos pulindo o que é o proceso de entrada, e entonces non suele haber incidencias, e menos este ano, porque sanitariamente está moi ben. A maioría dos socios terán unha vendima familiar, pero na adega a cooperativa pode chegar a ter ata 100 de persoas traballando á vez durante esta campaña. Moito, moito. Por unha parte, hai que diferenciar o que é as labores do que é da bodega, entonces aí pois vai depender do larga que sea a vendimia. Se temos que concentrar a vendimia en poucos días, temos que contratar moita xente, facer dobles turnos, pero se a vendimia é larga, non é necesario ter todo o operativo desplegado, non? Entonces pode chegar a estar traballando 100 personas de maneira simultánea. Despois os nosos socios, pois cada vendimiador en torno a 400 kilos debía facelos por día, pois para meter en torno a 4 millóns de kilos que podemos meter, pois a conta é boa de botar, non? Pero, bueno, eso a maioría son vendimas familiares, son o propio núcleo familiar da casa é quen suele facer esa vendimia. A principios desta semana, Martín Codas xa foi sacando uva en viñedos propios para ensaios, zonificacións e mostras, e tamén estivo a facer estudos de componentes de rendemento en cada parcela. Vamos toda a semana facendo o estudio dos componentes de rendemento de cada parcela. Eso constituye en tramos de metro, contamos o número de acios, pesamos eses racimos, entonces eso válenos para facer un mapa de vigor da finca e de productividade da finca. Entonces eso é unha ferramenta que xunto co resto dos parámetros que levamos controlados durante todo o ano, pois é unha ferramenta de xestión para evaluar a campaña deste ano e un pouco empezar a programar a campaña do próximo ano. Tamén nos vale para facer unha estimación de rendemento, pero xa máis tardía, non? Eso pois pasamos pois uns días antes da vendimia para non interferir moito no que é no proceso de vendimia con moitos vendimadores. Na zona do Ulla ainda van esperar e no sur da provincia xa levan máis dunha semana vendimando, con resultados moi positivos. A zona do Ulla pois sempre ven máis tarde que aquí, en torno a 15 días, 3 semanas, entonces pois é normal que haxa este grado. Na parte do sur, no Rosal e no Condado xa estamos vendimando, xa levamos toda esta semana con calidades moi boas e un moi bo balance tanto de grado como de acidez total. Os técnicos recomendan ao viticultor que se asegure de ter os remolques ben acondicionados para unha maior seguridade no transporte da uva ata a adega, pero o principal consello que non se estresen porque agora no momento que empezas a ver os primeiros remolques a coller a uva, pois mira, xa empezou outro, hai que esperar a que a uva estea, e no momento que estea, pois por retirala. Non por vendimiar antes, vamos a ter mellor uva. Entonces, consultar coa adega a previsión meteorolóxica e facer unha vendimia o máis ordenada posible, eso é beneficioso para o viticultor e para a adega. Se o tempo permite, en Condes de Albarei teñen pensado empezar a vendima esta fin de semana, pero xa o martes comezaron a apañar uva para o seu viño en Xebre. A cooperativa Condes de Albarei de Cambados aproveitou os poucos días bos desta semana para iniciar a vendima destinada a elaboracións especiais. Orixe e calidade achegouse a esta parcela en Castrelo, onde se apañaron uns 2000 kilos de uva que se empregaron para facer o pé de cuba do viño en Xebre. Para poder elaborar este viño, o de Xebre, o que facemos é, nos controles de maduracións que realizamos por todas as nosas parcelas, seleccionamos as mellores parcelas. Entón, neste caso, esta parcela xa superou os 13 grados, con acidez por debaixo de 10, entón, ahora mesmo estaría xa no momento ideal para a súa vendima. Dos acios máis maduros, dos viñedos máis vellos, así describe a web da cooperativa a orixe do viño en Xebre. Estamos falando que é unha elaboración de en torno a uns 50.000 kilos de uva e que poderán estar repartidos nunhas 20 parcelas, máis ou menos. Nos encontramos mellor en parcelas que se poidan vendimar hasta 5.000 kilos de uva, noutras máis pequeniñas para 1.000, porque incluso moitas veces dentro da mesma parcela seleccionamos as mellores zonas onde están as cepas donde mellor está a uva. Despois tamén outra característica que ten das parcelas que seleccionamos para este viño é que teñen que ser viñedos antigos, con cepas de máis de 25-30 anos. A vendima pro Enxebre é moi selectiva e o seu proceso de elaboración combina un antigo e artesanal método coa moderna tecnoloxía da adega. O Enxebre, por dicir así, é unha elaboración tradicional. Recorda un pouquiño a forma de elaborar os viños de toda a vida, aquí de forma tradicional, non? Entón, en primeiro lugar, o que facemos é seleccionar as mellores parcelas para poder elaboralo, e despois vai estar durante 48 horas en maceración, coa uva inteira. Entón, iso que vai a facer é que se vai poder extraer moitos máis aromas da piel
da uva e ter esta concentración máis de aromas neste viño. Nesta primeira recollida de uva participaron Carmen Abalsineiro e a súa familia, seguindo as indicacións do técnico de campo da cooperativa. Isto estaba mirando, o técnico de campo é unha viña piloto que ten el de muestra como outras, e estaba dando 13 grados, e avisounos anteayer que se a queríamos pañar, que se estaba pasando xa estaba no punto da acidez e todo, e nos aceptamos e dixamos que bueno, que sí, que apañábamos. E así estamos, no é hoxe. Tocounos hoxe, un día espléndido, e a ver se facemos lá o que nos mandou, o que nos pideu o técnico de campo. E que lles pideu que fixeran? A ver. Pideu-nos que pañáramos pola parte máis mellor, máis secana, que toda a parcela é a mesma, pero bueno, hai unha parte que é un poquinho máis entre arriba que lle dá máis o sol, e pañáramos as caixas que nos mandou, e así o fixamos. Agora son só 5, pero cando comece o grosso da vendima, dobrarán en número o persoal. Hoxe, como era unha pequena cantidade de caixas, pois, a familia, as fillas, o xenro e o meu marido e eu. Despois, a partir de hoxe, sí, que despois xa collemos a mellor unhas 10 personas, en total, entre fillos e xente de fora. Despois sí, pero ahora de principio para hoxe, para esta muestra que é para o pé de Cuba, pois arreglámonos nós. E o inicio da vendima propiamente dita en Condes de Albarei está programado para esta fin de semana, se a chuvia o permite. As nosas previsións é poder empezar este fin de semana, xa por decir así, o que si sempre, o gordo da vendima, empezar este fin de semana, claro, eso, sempre un poquinho, sempre cando o tempo permita, as previsións a medio plazo, pois bueno, parece que dan que pode haber algo de inestabilidade. En principio non é algo que nos preocupe demasiado, no sentido de que, bueno, a ver, se entrara unha sola borrasca e houbera precipitacións durante un par de días, a verdad que non habría problema ningún, todo o contrario, pois sempre vai a refrescar un pouquinho estas parcelas que xa estaban agora acusadas de estrés hídrico, sempre lava un pouco a uva tamén. Alberto Barral apunta, como moitos técnicos, que o bo estado sanitario da uva permitirálle aguantar varios días de choiva antes de ser vendimada. No caso de prolongarse durante moito tempo, poderíamos ter o mellor pequenos focos de botrite. Ahora que este ano o estado sanitario da uva é espléndido, dá gusto andar por eso das parcelas, e, aínda que chova, como está sanitariamente está perfecta, sempre vai aguantar moito máis que o mellor se viéramos de outro ano no que xa había pequenos focos antes da vendima. Ese sí que serían o que mellores parcelas máis delicadas, por decir así, que a día de hoxe, aquelas parcelas que teñen pequenos focos de botrite, ese sí que no momento no que chova sí que poden ter algún problema. Estas que están perfectas non deberían de ter, problema ningún. A media dos viñedos de Condes de Albarei xa supera os 12 graus e medio na medición de alcohol. Están á espera de que baixe a acidez. Nos controles de maduración que facemos, ahora mesmo xa a media xa superou os 12,5, xa por grado alcohólico, a verdad que está moi ben. Nada, simplemente ahora nos días que faltan para poder comezar a vendima, que estamos esperando a que baixe un poquinho máis a acidez, para que o equilibrio entre acidez e graduación alcohólica sea óptimo. Entón, nada, nos, polos controles que levamos facendo xa dende fai 3 semanas, máis ou menos, o momento óptimo, pois, xa de cara ahora a finais de semana. Entre 10 e 14 días esperan que dure a vendima nesta cooperativa. Nos este ano contamos con facer unha vendima bastante escalonada, que poida durar entre 10 e 14 días, máis ou menos, un pouco coa finalidade de que estas parcelas que aínda non están no seu momento óptimo para a súa maduración, pois darlle unha semaniña ou 10 días de marxe para que alcancen este punto. E, bueno, despois tamén vou facer unha vendima escalonada, pois eso sempre nos permite seleccionar mellor as parcelas que queremos vendimar. En Condes de Albarei, as expectativas en canto a calidade son moi boas, xa non só polo bo estado sanitario da uva, senón polo seu punto óptimo de maduración. A calidade toda apunta a que vai ser un ano de unha calidade excelente, vamos, xa chego. A parte de sanitariamente, que, bueno, que a uva sanitariamente estea ben, en perfecto estado, afecta directamente na calidade tamén, pero eso, aparte de estar ben, o equilibrio que estamos tendo entre grado alcohólico e acidez é moi bo, e nada, unhas producións, a verdad que bastante boas tamén, en canto a cantidade. Despois, único solamente o mellor comentar que hai algunhas parcelas destes que están en zonas moito máis secas, que sí que sufriron o mellor algún problema de estrés hídrico, e sí que pode haber un problema puntual, pois de algunha parcela non, pero bueno, algunha cepa ou así que non estea que non se vai a poder elaborar, non? Pero bueno, estamos falando de parcelas moi puntuais, en zonas moi puntuais, de forma xeral están moi ben. E de que esa calidade pase logo o viño depende moito da selección da uva no propio viñedo. Nos o que insistimos sempre é a hora da vendima que non fai falta seleccionar no sentido de que non hai problemas de botrite, por exemplo, pero sí é andar moito cuidado pois, co que chaman cos rabuscos,
de non metelos no medio. Bueno, claro, un pouco a nosa finalidade aquí é facer o que un viño de máxima calidade, entón para eso o primeiro que temos que ter é unha uva de máxima calidade. Entón, claro, o que dicimos os socios para que digan os seus vindimadores un pouco eso, que a hora de vendimar, que seleccionen para traer a mellor uva posible. Este ano, en partes polo motivo do calor, do sol, pois o que está un pouco descoberto ten bastante seco. E iso tens que procurar limpiálo, sacarlle o seco. E outra cousa non hai, porque botrites non hai, o tempo estuvo maravilloso, e de momento está todo marcha ben, non sei agora os kilos. Non dá moito traballo? Nada, isto é moi sinxelo este ano, moi sinxelo de facer. A cooperativa Condes de Albarei espera dobrar en cantidade a colleita do ano pasado e achegarse aos 3 millóns de kilos. Nos este ano creemos que podemos rondar os 3 millóns de kilos, máis ou menos, en torno, podemos estar falando eso un pouco, así a grosso modo, pois do dobre, máis ou menos, co ano pasado. Vai ser unha colleita relativamente abundante, non tanto como fai 2 anos, non a famosa 2011, pero non, sí que unha colleita abundante, e sobre todo de calidad moi boa, porque este ano tamén a diferencia de outros anos, o que as plantas superan conservar moi ben a folla, están moi verdiñas, sacando mellor naquelas zonas que puderon sufrir un pouquiño de falta de agua, de estrés hídrico, pero non pasa como outros anos de que chegades a este punto hubo ataques de mildiu en folla, entón, claro, o problema é que se a folla queda tocada por este fungo, polo mildiu, despois non vamos a ter unha boa maduración. Este ano, ahora que as parcelas están tamén, nese aspecto tamén están moi ben, as expectativas que temos é que son moi boas. Un total de 400 socios compoñen Condes de Albarei, cun total de 300 hectáreas. A maioría teñen pequenas explotacións, pero tamén os hai con 2 ou 3 hectáreas. É o caso da familia de Carmen Abal, que ten no viño o seu medio de vida. Estamos contentos con pertenecer a unha cooperativa, hoxe en día mellor que nunca, cada vez mellor, porque o sector non está lá moi ben que Dios se diga, e nós estamos moi contentos. Levan 23 anos sendo socios da cooperativa. En este tempo deulles para dar renda solta ao seu maxín e fabricar aparellos para facer máis doada a vendima, como estas caixas con mango, ou este portapalés incorporado ao tractor para recoller pola viña as caixas de uvas, e logo cargalas nun só viaxe no remolque. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño de denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O Consello Regulador da ADO Rías Baixas recibiu esta semana a visita de prescriptores do Canadá e do Benelux. Cataron os viños desta ADO e ademais visitaron adegas e viñedos coincidindo coa vendima. Profesionais relacionados co mundo do viño e dos medios de comunicación canadienses visitaron esta semana a denominación de orixe Rías Baixas, onde puideron descubrir de primeira man como transcorre a vendima. A máis da cata que tiveron o martes na sede do Consello Regulador, visitaron 9 adegas das subzonas do Salnés, o Rosal e Condado do Tea. Son prescriptores de un mercado que es importante para nosotros, ocupa la 12ª posición en el ranking mundial de las exportaciones, ha experimentado un incremento importante en los últimos 5 años, pasando pues, de 27.000 litros exportados a los 63.000. Y bueno, pensamos que es un mercado pues, que hay que trabajar poquito a poco y en eso estamos. Estes días tamén visitaron a ADO 2 consultores de viño e tamén asesores de importadores procedentes do Benelux para coñecer máis en profundidade os viños de Rías Baixas e a súa elaboración. Países Bajos pues, ocupa sumando pues, los 3 el 5º lugar en el ranking de las exportaciones. Es un mercado que ya llevamos pues, 2-3 años trabajando en el sentido sobre todo de la formación. Muchos seminarios, organizamos muchos seminarios con la Asociación de Enófilos con la mayor asociación de enófilos de Bélgica y después pues trabajamos con asociaciones de sumilleres, etcétera, un poco muy focalizado a formación, a dar a conocer nuestro vino, pues nuestras particularidades, etcétera. Desde o Consello consideran esencial que os prescriptores vivan de preto a realidade desta denominación. Por mucho que tú expliques, ¿no?, que es la España verde, pues el minifundismo, etcétera, o sea, tú lo puedes explicar muy bien, pero otra cosa es verlo en directo, ¿no? Y más aprovechando la vendimia.
Entonces, pues bueno, esa es la idea, que se empapen un poquito de lo que es Rías Baixas y lo puedan transmitir a todos sus lectores. Non foron as únicas visitas estranxeiras á ADO. A pasada semana, 2 responsables de compras da cadea británica Waitrose estiveron catando no Consello Regulador viño Rías Baixas que ainda non se están a comercializar no Reino Unido. En total, cataron 27 marcas das que destacaron a súa boa calidade. Achegamos desagora a outras novas do sector. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas fixo públicas as normas que rexerán esta vendima. O Pleno autorizou aos viticultores a producir un máximo de 12.000 kilos de uva por hectárea, inda que se prevé que non haxa problemas cos rendementos. Os estudios previos auguran que a media que hai nas parcelas é de 8.000 kilos por hectárea. Isto significa que a DO prevé recoller entre 30 e 35 millóns de kilos. O Consello lembra a produtores e elaboradores a obriga de dispor dun sistema de trazabilidade e autocontrol que acredite a procedencia da uva, o rendemento, as variedades empregadas e os rendementos na extracción do mosto. Indica ademais que a recolección e o procesado da uva deberá facerse en 24 horas. Para iso, os viticultores teñen unha tarxeta persoal e intransferible. A Ruta do Viño Rías Baixas programou diversas actividades para converter o visitante no protagonista da vendima grazas á implicación de adegas, restaurantes e aloxamentos. Esta campaña ofrece a posibilidade de participar en todos os procesos da vendima, poderán pasear entre viñas e adegas ou facer catas das distintas variedades de uva da DO Rías Baixas. E ademais terán promocións en aloxamentos e menús especialmente creados para esta época coa uva como protagonista. Seguirá funcionando ata o 26 de outubro o Bus do Viño e tamén se ofertan paseos a cabalo, rutas de bicicleta todo terreo ou incluso andainas populares polos viñedos e adegas da Ruta do Viño Rías Baixas. O Ministerio de Cultura ofreceu o seu respaldo ao proxecto cultural Música con DO auspiciado polo Concello de Cambados. A convocatoria do Ministerio presentáronse unhas 40 iniciativas de distintas cidades relacionadas co mundo do viño e Cambados, xunto con Peñafiel, da denominación Ribera del Duero, foron os que maior puntuación tiveron, polo que terán que repartirse 87.000 euros. O proxecto de Cambados prevé desenvolver entre o 14 de xullo e o 3 de agosto de 2014 concertos de diversos estilos de música e para todos os públicos, a máis dun ciclo de cine. Pois ata aquí chega o programa de hoxe, xa saben que Orixe Calidade volve o vindeiro xoves. Ata entón, disfruten da semana. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.